A polémica entre a Confraría de Rianxo e o Club de Xubilados está servida, a pesar da sentenza que dá a razón ao opósito sobre a titularidade do local que ocupan, os maiores non están dispostos a marchar. Tras moitos anos usando estas instalacións, lembran que en 2001 fíxose efectiva a cesión do uso a través dun documento asinado pola antiga directiva do opósito. Non marchamos daqui, non, porque o local é noso, temos o papel que nos lo deron no 2001. Cando inauguraron este local, deron ese local para os maiores. Están dispostos a asumir os gastos que lles corresponden en materia de auga e luz, pero que din están moi por baixo dos 8.000 euros anuais que indicaba o patrón maior. Que paga por nós o ano 8.000 euros. Mentira. Ten que contar a verdade que 8.000 chamille a Fenosa e nas paga todo o Rianxo. Todo o Rianxo, o pueblo Rianxo. E aquí diz que está pagando por nós, que non gastamos ningún céntimo. Non entenden as razóns que alega o opósito para reclamar o local, posto que din dispón de varios espazos en usar que poderían albergar a futura depuradora ou o arquivo. Queren poñer aquí, non sei que queren poñer aquí en o depurador, teñen a lonxa bella aí, grande, que hasta poñen coches particulares. A lonja de antes, que é enorme, que é grande, arriba ainda teñen unha oficina ao largo todo, teñen o baixo malo a oficina, todo cerrado. Abaixo sí, abaixo teñen para guardar neles os coches e máis os amigos deles. E teñen todo a granel, para todo cerrado, que te digo, só para os coches guardaron os coches eles, e máis aos amigos. As alternativas propostas, unha delas no renovado Liceo Marítimo, tampouco convencen aos xubilados, posto que non dispón de aparcadoiro nin de instalacións accesibles. Eles prefiren quedar onde están. Hai unhas persoas maiores, sin ser maiores, unhas que son miña nai, outras menos, que só a alegría delas é vir para aquí. Están con esa ansiedade de vir á tarde e vir para aquí. E pareceme que non é xusto que lle quiten eso. Xa viña miña nai hai 15 anos que morreu. Nós aquí estamos como as reixas. Temos baile aos domingos, que é unha maravilla. O que queire xogar unha partida tamén xoga. En fin, aquí que nos boten fora. Así as cousas, a terceira idade ten pensado dar a batalla ante un desaloxo que, malia semellar inminente, os pensionistas ven aínda moi lonxe.